Imos con máis asuntos. Unha investigación da Universidade de Santiago demostra que é posible reducir o quentamento dos dispositivos electrónicos aplicando unha pequena voltaxe que modifica a resistencia á calor. O estudo do Grupo de Química da Materia Condensada achega un avance no desenvolvemento de tecnoloxías máis sostibles e eficientes. Unha das eivas que presentan os dispositivos electrónicos como ordenadores e móviles é que o funcionamento dos procesadores acaba producindo unha calor que diminúe o seu rendemento. Reducir esta temperatura ou incluso transformala en enerxía é o obxectivo futuro deste estudo que traballa con óxido de estroncio e titanio. A particularidade que ten este óxido é que é posible mover os ións de oxígeno, por iso que ten o cambio resistivo. Cando moves o oxígeno destes óxidos, pois se sabe que a resistencia térmica pode variar tamén, non? Entonces o que investigábamos é se co cambio de resistencia ao paso da corrente tamén eléctrica, tamén hai unha resistencia ao paso da corrente de calor, non? Con esta medida, a resistencia á circulación de calor pódese modular nun 20%. O seguinte paso sería ver se conseguimos ampliar o cambio de resistencia. Entonces estamos investigando tamén os mismos óxidos, pero outro tipo de óxidos que teñan outro tipo de mecanismos, por exemplo, que cambios de estrutura ou cosas así. Este avance podería aplicarse non só a dispositivos electrónicos, senón tamén a outros ámbitos de eficiencia enerxética como os propios cristais das ventás, para regular a calor nunha vivenda.